As entidades que van dispoñer do financiamento para poder soster estas plazas, pero un compromiso liderado de Galicia en materia de vacinación, tanto eso crónicos, este ano, recordo, aumentou o orzamento destinado á gestión de vacinas. Acordo a proposta da Consellería de Facenda nas súas competencias de coordinación administrativa e dentro da liña emprendida de reducir a burocracia e intentar axilizar os trámites dos administrados coa Xunta de Galicia. Iso estamos a facer coa Oficina Económica de Galicia para os proxectos que presenten as empresas. Xa estamos facendo, recordarán, xa viñeron a varias roldas de prensa acordos sobre unificación nunha sola orden de axudas do que antes eran varias, as dirixidas aos autónomos, o último exemplo. Pois hoxe damos un paso máis e o que acordamos é simplificar e homoxeneizar os pregos de contratación de xeito que as licitacións se poidan facer dun xeito máis sinxelo e máis rápido. Por lo tanto, a partir de agora, os que tanto empresas como particulares que queiran presentar unha oferta por procedimento aberto frente á Xunta de Galicia terán un mesmo modelo de prego de cláusulas. Con independencia da Consellería que licite, sempre serán os mesmos requisitos de documentación e, ademais, ese modelo será especialmente, fixose un esforzo para que sexa sinxelo e comprensible. Isto é para os procedementos abertos, que deberían, para suministros e para obras, que deberían excluídos os procedementos, as licitacións para a xestión de servicios e os procedementos que non sexan abertos, pois, por exemplo, os de carácter negociado. Pero unha gran cantidade de licitacións que fai a Xunta de Galicia estarían incluídos dentro deste modalidade de prego único a partir de agora. Isto, sin dúbida, ademais, vai reducir os prazos de tramitación e, por lo tanto, de adxudicación, porque moitas veces, cando hai variedade de pregos, hai que solicitar documentación, adicionar os licitadores. Todo isto vai no simplificar e, polo tanto, axilizar os tempos de licitación e, polo tanto, reducción dos tempos burocráticos.